As aventuras de Minchi. Ai, non quero mirar. Ai, non quero mirar. Minchi, Ai, que che pasa? ai. Hoxe os meus donos viñeron aquí á montaña, pero... Ai, estou moi alta. Ai, teño medo. Pero así é perfecto, porque podes respirar aire puro, aire moi limpo. A ver... Ai, é verdade. Ai, mesmo se me foi un pouco o medo. Xa vexo que tes o terrario sobre unha roca da montaña. Pero onde está o resto da familia? Olga, Dani, Marta... Ai, pois marcharon cunhas cordas para subir a montaña. Iso chámase escalar. É un deporte que se practica aí na montaña. Consiste en subir polas rocas agarrados con cordas especiais. Por certo, as lagartas trepan moi ben. Ai, sí. Meu tío Marcelino escala moi ben. Xa vexo de escalador aí na foto. Sí. E viche xa algún animaliño? O que? Ai, animaliño, dixeches. Ai, non me asustes, A montaña é un sitio perfecto para a vida da fauna e da flora. Queres que coñezamos cales son os animais das montañas? Sí, mellor investigar e velos no ordenador e non que me aparezan aquí. Investigamos. A montaña. Unha montaña é unha elevación do terreo. Hai montañas máis baixiñas e outras que son moi altas. Dependendo da altura e do clima que haxa en cada unha delas, hai animais, plantas e árbores diferentes. Son moi típicos das montañas paxaros como as águias, os boitres ou animais con cornos como a cabra ou o cervo. E hai moitos reis das montañas, pero un dos máis fortes é o oso. No inverno, as montañas altas están cubertas por neve. E sabes que os ríos máis grandes do mundo nacen todos nas montañas? Con tantas cousas para ver, as montañas son perfectas para ir de excursión con toda a familia. Ai. Minchi, estás escalando. Ai, pois claro, teño que estar preparada por se ven. Ai, unha cabra, un cervo ou un oso. Vaya, pero con ese esforzo que estás facendo, supoño que hoxe non vai haber canción, non? O que? Claro que sí, mira. Ai! Oh, cuidado, Minchi. Minchi, estás ben? Sí, veña, vamos. Escalando, escalando, eu a montaña vou chegando, subindo, subindo, con paxariños piando. Winchi, winchi, escaladora Minchi, winchi, winchi, escaladora Minchi. Escalando, escalando, eu a montaña vou chegando. Os animais desta montaña, cabra, cervo, oso e musaraña. Que bonita, Minchi. Oes, deixo-te escalando, pero queres que apague a música? Non, deixa de fondo, porfa. Vou para arriba. A ver, imos outra vez. Ai,